Nada, moi bo día a todos e a todas. Imos dar logo comezo a rolda de prensa semanal para dar conta dos acordos de xunta de goberno e logo poñerme a voso dispor para calquer dúbida sobre os mesmos ou sobre outras cuestións da latexante actividade. Os primeiros puntos teñen que ver con propostas da área da Concelleira de Economía e Facenda, de María Rozas, e teñen que ver con a corrección dun erro tanto nun proceso de evolución de fianza do que fora o proxecto para a construción do Centro Sociocultural de Santa Marta, como tamén no contrato de dirección facultativa había que de alguma maneira recoller o nome do avalista para poder devolver o aval que era Bankinter e esa é a corrección de erros, damos os 2 puntos. Logo temos tamén unha proposta de María Rozas, da área de María Rozas, onde no punto 4 por unha parte rexeita un recurso que solicitaba unha exención no imposto sobre vehículos de tracción mecánica e por outra banda, no punto 5 aproba unha exención no imposto sobre vehículo de tracción mecánica. Hai tamén a proposta da Concelleira Delegada de Mercados, Noa Morales, de aprobar o convenio de colaboración entre o Concello e o Mercado de Abastos de Santiago para a dinamización do que é a praza por unha cantidade de 10.000 euros. Hai tamén a aprobación da liquidación do contrato de xestión dos servicios das escolas infantís municipais de Conxo e Fontiñas, no que fora unha anterior prestación de servicios da contrata que coido que era Clece, e onde se chega a unha conclusión de que Clece ten que devolver unha cantidade aproximada de 20.000 euros para o que é a liquidación definitiva do contrato de xestión que prestou nas escolas infantís de Conxo e Fontiñas. Hai tamén unha proposta aprobada de Noa Morales onde se establecen as prioridades e os criterios xerais para o reparto de espazos e os usos dentro da programación dos equipamentos deportivos e dentro do curso 2017-2018 para os clubes e para todas aquelas colectivos e persoas interesadas na utilización dos equipamentos deportivos municipais e para non entrar en agravios no momento de ter que decidir que usos se priorizan e que usos non se priorizan dentro das solicitudes. Hai tamén dúas modificacións dentro da área de Concha Fernández, por unha parte na convocatoria da concesión de becas de comedor, material escolar e actividades extraescolares, onde hai unha ampliación de prazo até o 15 de decembro, e tamén na liña aberta para o uso do servicio de taxi como medio alternativo adaptado ás persoas con déficit de mobilidade, onde tamén hai unha ampliación de prazo até o 15 de decembro para permitir que se sigan presentando solicitudes. Hai logo, dentro das urxencias aprobadas, e moitas delas son licencias, porque como esta semana o festivo foi o mércores, non entraron por vía ordinaria e figuran en urxencias. As primeiras dos puntos das urxencias son dúas concesións de licencias de obras para a construción de 2 hangares no aeroporto de Santiago de Compostela a nome de Inditex. Son dúas licencias diferenciadas que amplían o que o centro de operacións de Inditex a nivel aeroportuario e o centralizan no aeroporto de Santiago de Compostela. A concesión desas dúas licencias, logo hai unha concesión dunha licencia para a reforma dunha vivenda situada en lugar de Aradas número 10, tamén para obras de ampliación dunha vivenda unifamiliar na Rúa do Avío e para obras de reforma no que é unha edificación destinada a uso hoteleiro situada na Rúa Travesas número 21 e que se leva tramitando dende antes da moratoria, dende xullo de 2015, co cal ten de alguma maneira permiso para continuar ca tramitación. Hai a aprobación do Plan de Seguridade e Saúde no Traballo do proxecto de acondicionamento do río Sar, de Ponte de Soarribas a Ponte da Cervenza, e logo nos últimos 2 puntos hai, por unha banda,
a aprobación do convenio de colaboración entre a Diputación da Coruña e o Concello de Santiago para o financiamento das actividades da segunda edición do Fairway, o Foro do Camiño de Santiago 2017, que en esta edición está cofinanciado por unha banda nun 80% pola Diputación Provincial e nun 20% polo Concello de Santiago, e que se celebrará na cidade entre os días 12 e 14 de novembro. Sabedes que se ha presentado no seu momento, o Fairway é unha segunda edición, é un evento que se celebra en torno ao Camiño de Santiago, a posta a valor do Camiño, e este ano, os coorganizadores son Diputación con 130.000 euros e o Concello con 32.500 euros. Hai tamén unha proposta da área de Xanduro relativa á aprobación do expediente de servicios de organización e realización do que van a ser o programa de actividades de educación medioambiental, atención ao público e visitas guiadas no Centro de Interpretación do Medio Urbano Natural de Santiago de Compostela, por unha inicia a licitación para os vindeiros 2 anos desas actividades no centro con un tipo de 25.785 euros ano. Hai tamén o que é o inicio da contratación das obras de repavimentación da avenida de Vila García, entre a avenida Rosalía de Castro e Romero Donallo, un pouco recapitulando este culebrón, que agardemos teña remate con esta licitación e a correspondente execución. Sabedes que no 2015 había un proceso lanzado xa de contratación, onde chegou a haber unha adxudicación, detéctase que non se tramitaran os permisos de patrimonio relativos á execución do proxecto, por ser zona de Camiño de Santiago, Avenida de Vila García, co cal hai que parar a adxudicación do por aquel entón proxecto, mandalo a patrimonio da Xunta manda cambiar cousas do proxecto, licítase un novo proxecto, que está íntegramente financiado pola Deputación en un porcentaxe moi alto, mándase a Deputación, que obriga a facer tamén uns últimos cambios, e o que anunciamos hoxe é o inicio da contratación, xa con todo resolto, da actuación na Avenida de Vila García con un orzamento de 496.000 euros, IVA incluído. Hai tamén a proposta de 3 residencias no Centro Sociocultural de Santa Marta, dentro da convocatoria de residencias de creación e estadías técnicas, na Sala Salvador Magán. Son 3 proxectos os que se aproban a celebrar entre os meses de novembro e principios de xaneiro. Apróbanse a concesión de subvencións ás asociacións de veciños para o desenvolvemento de programas e actividades durante o que é o exercicio por unha cantidade de 60.000 euros e prorrógase por un ano, como así se permitía nos pliegos, o contrato de mantemento que se puxo en marcha exactamente hai un ano, porque a prorroga é de agora, e que o servicio de conservación que ten que ver ca reparación de pavimentos nos viarios municipais, no termo municipal excluído o ámbito do recinto intramuros da cidade histórica, pola cuantía de 1.200.000 euros. Sabedes que este foi un programa ambicioso que se puxo para intentar revertir a situación de abandono do mantemento da cidade, permitía unha prórroga dun ano que se activou hoxe en Xunta de Goberno e se irá complementando no vindeiro exercicio con outras liñas tamén que incidan no mantemento e na conservación dos espazos públicos da cidade. E iso é todo. Así que, algunha pregunta destas, ou se non, algunha pregunta de ámbito local, outras cuestións. Dispare. Sabes que o proceso de contratación soe ser uns 3 meses, non? Pois eso, haberá que contratalo, adxudicalo e logo a partir de aí iniciar as obras. Eu calculo que iniciarán nos primeiros meses do ano que ven. Se estamos en novembro, pois esa será, por fin. O prazo de execución, non sei exactamente cal é o prazo de execución. Presentará Rafa Peña o proxecto, pero, é unha obra de cerca de medio millón de euros, co cal non será un prazo de execución curto. No contrato de mantemento
estáse negociando orzamento. Isto é a prórroga do ano pasado, que remataba agora, para poder seguir. É dicir, nos entendemos que o mantemento o contrato de mantemento está funcionando moi ben, que en todo o que ten que ver con asfaltado, rede viaria, bueno, deu un resultado de polo menos cambiar a cara dunha situación que era unha situación de abandono importante, e non pode parar, entón, bueno, utilizamos a prórroga para continuar, non? A cantidade en estes momentos é 1.200.000 euros, pero sí que me consta que se está negociando habilitar outras liñas tamén na mesma filosofía de mantemento, non? Este vai a continuar, estes meses vai a estar máis centrado nas cuestións de beirarrúas, en varias zonas está actuando xa, porque hai varias zonas da cidade detectadas onde hai problemas nas beirarrúas, e logo ahora mismo se está negociando, bueno, as cuantías de cara ao próximo exercicio, non? De todas maneiras, este chegou para quedarse, como digo outro. E, polo tanto, este xa está fixo no que é o contrato de mantemento da cidade e constame que se está traballando noutras liñas de cara ao orzamento 2018, complementarias. Ou, por resumilo, eu creo que se salvou unha situación de abandono do mantemento da cidade e agora toca, de alguma maneira, no que resta a legislatura, poñela bonita. Pero entón, o 1,2 xa se gastaron e esta prórroga se engaden estas cifras que aparecen aquí ou son as mesmas? Non, é dicir, o contrato era dun ano, acabou agora e prórrogase un outro ano porque así o permitía o contrato pola mesma cantidade, 1.200.000. Que poderían ser máis? Sí, seguramente sexan máis ou se habiliten outras liñas complementarias. Fora deste contrato, este contrato non se pode aumentar. É fixo, é dicir, figuraba así un ano, prorrogable por outro. Teño outro tema. Veña. Quería unha valoración dese expediente aberto pola Garda Civil con respecto aos fogos do Apóstolo. Non sei se a Concello vai presentar alegacións, se lle sorprendeu, non? Bueno, estábamos informados a través do subdelegado do Goberno e o falaremos dentro da asesoría xurídica. Eu, personalmente, non son partidario de presentar ninguna alegación porque a multa que se propón é de 1.500 euros e incluso co desconto para poder abonala nun prazo determinado quedarían 750 euros. Co cal entendo que o traballo de entrar en alegacións ou abrir un expediente non compensa sendo unha cantidad de 750 euros. Quero deixalo claro porque daba a sensación de que temos que pagar 30.000 euros, que era o tope da posible sanción, pero non. É dicir, a proposta que se fai, incluso a folla de pago por adiantado que se nos manda dende delegación son 750 euros. Eu, máis alá de que poda facer outro tipo de valoracións respecto ao que se penaliza nos últimos lumes do Apóstolo, se entramos con ese criterio, teríamos que penalizar todas as edicións anteriores. Pero xa non quero entrar niso. É dicir, eu creo que non compensa por 750 euros facer a alegación nin abrir ningún expediente administrativo. Non compensa gastar as enerxías. Sabedes que en concreto é pola presencia no espectáculo de cantigas e agarimos no edificio Pazo Raxoi e a non salvaguardar as distancias de seguridade. Pero sabedes que no ano anterior hubo gaiteiros, e no ano anterior hubo... Bueno, forma parte de feito, moitas veces o propio Concello descoñece a aposta que fai a propia empresa dende o punto de vista artístico, que en algúns casos é unha sorpresa final, non? Se ese criterio se aplicara en anos anteriores e viaxáramos no tempo, teríamos expedientes todos os anos. Tocou este ano, bueno, pois parece moi ben. Máximo respeto. Quería preguntar por o se publicou en xornal que parece que está descartado que este ano se vai a reunir o Real Padroado por cuestións de axenda política estatal. Non sei se ten confirmación de que por parte da Casa Real de que non se vai a producir. A última comunicación que temos de Casa Real é de setembro e en principio mantíñase a axenda de intentar convocalo en outono. Non hai confirmación oficial de que iso vai acontecer, pero sí que hai a sospeita de que iso pode acontecer. É dicir, en setembro a comunicación oficial seguíamos manexando o outono para a convocatoria. De feito, os traballos que se fixeron no consorcio respecto ao borrador inicial dos investimentos plurianuais e o ritmo do traballo, tanto cos partidos políticos como co resto das administracións, Xunta, Goberno Central e Concello, estaban moi avanzados para chegar a outono.
e non temos confirmación de que non se vai celebrar no outono, pero sí que temos a sospeita de que a situación política vai a adiar a convocatoria do Real Padroado, igual que no seu momento un goberno en función, se a falta un orzamento, adiou a convocatoria tamén, non? Vivimos presos dos condicionantes de política de Estado. Desgraciadamente é así e, bueno, estamos preocupados, vamos a seguir traballando porque, claro, estamos a falar de investimentos con dous horizontes, o ano santo do 21 e a data 26-27, e sobre todo para o 21 pois acortanse moitos prazos e a hora de executar investimentos, tanto antes desbloqueáramos os mesmos, pois moito mellor. Alguna pregunta máis? Alguna cuestión? Moi ben. Sí. De política Veña. española, non sei que... Estatal. Que opina do que pasou onte, os presos, igual se vai procurar a legalización do partido político en Cataluña, non sei. Bueno, sabedes que levo explicitando unha posición de moita preocupación respecto ao que entendo o comezo unha etapa de regresión, non? No que son os dereitos fundamentais e as liberdades do Estado nos últimos meses, de xeito colateral ao conflito político en Cataluña e desgraciadamente os feitos pois, van retroalimentando esa preocupación pola miña banda, non? A socialización e a criminalización de conflitos políticos vai nos a levar a lugares terriblemente complicados. Porque, claro, algúns levamos dicindo meses que os conflitos políticos desatívanse políticamente, ou polo menos hai que encauzalos políticamente. De persoas presas ou privadas de liberdade no estado de 60.000 persoas no conxunto do Estado. Ata onde se vai chegar ca judicialización do que está acontecendo? É dicir, imos a aumentar as cárceres para 2 millóns de persoas, e que o problema non é duns responsables institucionais. Estamos a falar dun conflito político que afecta a moitísima xente, non? E entón, ou se desactiva políticamente, ou verdadeiramente temos un problema, e eu estou preocupado. O dano que se está facendo aos dereitos fundamentais, as liberdades, é irreparable nestes momentos. E o modelo de convivencia está roto. E únicamente se emprega o argumento do marco xurídico ou da lei, e eu podo entender o respetar, pero o marco xurídico está para garantir o modelo de convivencia. Cando o marco xurídico político non está garantindo o modelo de convivencia, que algo falla. E é por eso que moitos e moitas falamos da necesidade de tempo. Eu creo que se está facendo un dano irreparable ao modelo de convivencia e incluso a credibilidade do Estado no escenario internacional. E iso é o que penso. E a miña preocupación vai en aumento. Como demócrata. Bueno, pasen unha boa fin de semana.